tanto na dinámica interna como nos aspectos económicos que a todos nestes tempos nos atribulan. Mas non me laio diso. Outros antes que a min, en circunstancias ao mellor aínda máis adversas, asumiron a mesma responsabilidade. Non foron mellores os tempos de Villar Rangel e Xosé Mosquera, nin plácidos foron os de Luís Iglesias e Juan Cilarmada, e menos aínda os duros, os durísimos, de Camilo Agrasar e Octavio San Martín, nin desde logo os de Sisto Seco e Elena Villar Janeiro, que me precedeu no cargo. Todos, desde Villar Rangel a Elena Villar, coas súas executivas e os seus padroados, realizaron un labor impagable para esta fundación, partindo de adversidade e de circunstancias dificultosas, ás veces extraordinariamente dificultosas. Ademais de recibir o apoio dos padroeiros e padroeiras, ademais de creerme dono dun proxecto e sentir azos, forzas para leválo adiante, ademais de contar cun equipo leal, traballador e competente, quero ter presente de onde vimos. Vimos da humildade, do esforzo xeneroso, da ansia polo comunal e por Galicia. Vimos de Rosalía, velaí o modelo. Rosalía non tiña nada, nada, nin lar nin arrimo, nin bote nin lancha, nin vela nin remos. Non tiña nada, e aínda así, ademais de resistir, deixounos para todos este proxecto no que estamos, que é un proxecto de esperanza. Deixounos esta casa na que estamos, ela que nunca tivo casa de seu ninguna. Unha casa que é esta casa, que é a casa do pobo galego. Unha casa na que arde un incesante lumiño que nos canta. Unha casa na que se cose e se arroxa no forno o pan que alimenta os nosos soños como país, un pan inesgotable. Os que me precederon e recuperaron para o pobo galego esta casa e despois a mantiveron, como mantiveron o seu lume nas circunstancias case sempre adversas. Parece que nunca pode ser de outra maneira das súas respectivas épocas. E ben, a min tócame facelo agora. E se os ventos veñen de proa, pois bolínase, e se fai falta, aférrase e cósense rises, e chegado o caso mesmo, pois bógase ou singas. Pode haber discrepancias, naturalmente, pero eu quero a tripulación da nave unida, que todos e todas se sintan integrados e nunca excluídos na nosa singladura. Esa é a miña grande intención, como é tamén a apertura da fundación, o activismo rosalianista do noso tempo. Nunca nestes 127 anos a figura de Rosalía xerou tanta investigación literaria e biográfica, tanto pensamento social e político, tanta creación artística. E hoxe tivemos unha boa e excelente prova diso. O último número da revista Grial dedícalle a portada e varios estudos coordinados por Dolores Vilavedra e María Ucebreiro Rábade Villar. A próxima semana preséntase aquí en Padrón o estudo de Francisco Rodríguez Rosalía, estranxeira na súa patria. En setembro, o Congreso da Asociación Internacional de Estudos Galegos a celebrar en Cardiff, no país de Gales, de María Bertolini, a avoa de Camilo José Cela, dedícalle aos estudos rosalianos un apartado especial. Ali estaremos. En estas, en outras citas, a Fundación ten que estar presente. Tamén é a intención que a Fundación regrese aos seus vínculos con Padrón. Non se trata de crear un enfrontamento con Compostela. Non. A propia Rosalía é un símbolo desas relacións históricas, moito máis que históricas, milenarias, entre Santiago e Padrón, entre Iria e Compostela. A Fundación ten unha casa e na terra en que está a casa debe estar tamén a base das súas raiceiras.
Camilo Agrasar e Octavio San Martín traballaron en equipo con Villar Grangel e Xosé Mosquera. Ve aí tamén o noso modelo. Intencións e proxectos. O ano que ven compre conmemorar o sesquicentenario da publicación de Cantares Gallegos, e compre facelo porque con esa publicación naceu un proxecto, naceu o que somos hoxe, mesmo a nivel institucional, naceu un proxecto que, ademais de estar vivo, é a nosa esperanza. Se ese proxecto ten unha data, ese é o 17 de maio de 1863, e se ese proxecto ten un feito relevante, o feito non é unha batalla nin unha descoberta. O feito é un feito cultural e literario, é a publicación dun libro, Cantares Gallegos. En fin, se este proxecto ten unha figura, un rostro e un nome, eses son todos Rosalía de Castro. A Fundación, naturalmente, estará aí, estará apoiando o Congreso que prevé organizar o Consello da Cultura, como estará nesa iniciativa exposta xa diante do señor Presidente da Xunta de Galicia e apoiadas en fisuras, como acabamos de comprobar por este, que levará a cabo coa Real Academia Galega e a Universidade de Vigo. E como estará solicitando dos diferentes grupos políticos que o Parlamento de Galicia teña o 2013 como ano de Rosalía. Polo xa dito, pero tamén porque nestes tempos duros e de convulsión social e económica, a Fundación quere que Rosalía sexa referente modelo de unión, modelo de resistencia e modelo tamén de esperanza para o povo galego. O próximo ano ten que soar, e ben alto, e forte, e ben limpa, a alborada de Rosalía tocada ao unísono por todos os gaiteiros de Galicia. E coincidindo cun ano tan relevante, a Fundación que presido encantaríalle tamén renovar, porque non, o perfil museístico e museográfico da nosa casa, que leva 40 anos falándolles de Rosalía aos visitantes, mas que compre actualizar se queremos procurar a ansiada meta da autofinanciación. E ese pode ser un bon momento para facerlles a homenaxe que merecen a todos e todas aqueles e aquelas que fixeron posible a Casa de Rosalía, algúns de cuxos familiares hoxe non só nos acompañan, senón que honran este acto. Aínda que son tempos difíciles para a cultura e todo o que nos chega é escaso, quero agradecer públicamente o apoio institucional que de momento estamos recibindo, señor conselleiro, para estes proxectos como para a publicación dun novo número da revista de estudos rosalianos da Consellería que vostede preside. Especialmente motivos me pareceron ao ler a colosal biografía de Murguía realizada polo profesor Barreiro, colosal, como os saberes do autor, e como a dimensión nacional do biografiado, aqueles parágrafos que describían os últimos días e as derradeiras horas de Rosalía nesta casa hai hoxe 127 anos. Aquela viaxe ao carril dos baños, como a familia, dado que a carruaxe tarda, apaña un bote de vela para chegarse á estación bella que ainda hoxe está ali, a primeira estación que había na primeira liña férrea que houve en Galicia. Como Murguía describe nese momento da subida ao convoio, ao tren, a ollada e o ánimo de Rosalía, faino no prólogo da súa edición de Las Orillas del Sar. Como describe a mirada de Rosalía diante do mar crepuscular da Arousa e do sol póndose como nesta hora tras a corda do Barbanza, o brillo dos seus ollos facéndose eterno tamén nos nosos. E ainda a descripción da visita que Dona Gala a esta casa fai en 1956. A filla de Rosalía confirmou que súa nai, antes de morrer, quixera aproximarse á fiestra para ver o mar por última vez. Os dous aspectos, estou pensando agora, comentou-nos Luz Pozo no seu cuadro. Como os presentes tamén lle dixeron
A dona Gala quiso de ver o mar desde aquí. Dona Gala, isto é imposible. Entón ela respondeu: cando morreu miña nai, non se ergueran esas casas e as árbores non impedían contemplar o paso dos galeóns cara a Pontes de Suez. Eu quixera que as nosas intencións e os nosos proxectos partan tamén destas ilusións e destes soños e destes desexos, como o de ver o mar desde a Matanza, o río Ulla no que enchen e devalan as mares da Arousa, a denominada así bella ría de Padrón e Iria, o mar, o mar, o mar, como lle ainda chaman os nosos vellos de Lestrobe ou de Leiño, o mar que quixo ver Rosalía e hoxe 127 anos, coas velas cangrexas dos galeóns ou as de relinga de Dornas e Mecos. Soños que nos parecen difíciles ou mesmo imposibles entre tanto abandono urbanístico e tanto descoido arbóreo e tanto esquecemento. Pero que sí, que son realizables, porque foron tamén os soños de Rosalía, que hinchadiña branca vela ante os millos corresó. Miña nai é de Leiño, meu pai era de Lestrobe, ocupo na fundación o lugar que deixou o sempre chorado amigo veciño e mestre Abelino Abuín de Tembra. Como profesor, faleilles e reciteilles a Rosalía aos meniños que ainda non saben ler, aos mociños de primaria e mociñas de secundaria, aos universitarios, aos dos cursos de maiores tamén da universidade. Falei de Rosalía de Castro por Galicia, polo mundo adiante, en diferentes sitios, lugares, conferencias, etc. Pero nada, absolutamente nada de todo iso vai facer que eu sexa un bo presidente para esta fundación. O que sí me quero comprometer hoxe diante de todos vostedes, e lembrando a Gabriel Aresti, a Helderli tamén, e a Darío Xoan Cabana, é que defenderei a Casa da Rosalía. Virán ventos e chuvias e neves e xiadas e eu defenderei a Casa da Rosalía. Virán as insidias, os problemas e os apuros e eu defenderei a humildade e a dignidade e o vencer da Casa de Rosalía. Virán os lobos e virán as secas e a usura e eu defenderei o lumiño da lareira da Casa de Rosalía. Defenderei as fiestras e os cuartos desde os que poidamos continuar ollando o mar da Casa de Rosalía. E eu pasarei, claro que pasarei, como pasaron os que me precederon. E eu pasarei, claro que pasarei, como pasaremos todos nós. Pero esta casa nosa, a casa do povo galego, a Casa de Rosalía, o seu lume e as súas vistas ao mar, seguirá sempre en pé. Moitas gracias.